Bos días a todos. Acabamos de celebrar a reunión do Consello da Xunta de Galicia. Vimos de manter esa reunión semanal donde se aprobaron unha serie de cuestións, pero como vostedes se poden imaginar, dedicamos prácticamente a totalidade deste Consello dende as 10 da mañá a crise do coronavirus, como non podía ser de outro xeito. Aprobáronse algúns asuntos de trámite que daremos comunicación a través da referencia do Consello, pero vamos a centrar, se lles parece, a miña comparecencia na información do coronavirus, do que levamos feito e, sobre todo, do que vamos a seguir facendo. Simplemente indicarlles que, unha vez certificada que a convocatoria electoral quedou anulada, temos renomeado nos seus postos de traballo os cargos que deixaron a súa responsabilidade para ir nas listas electorais. Anuladas na súa totalidade as listas electorais, anulamos os ceses que as causaron e agora procedemos ao nomeamento inmediato. Neste sentido, empezamos pola situación sanitaria que temos confirmada e dicirlle simplemente como un apunte político e último que teño pedida a miña comparecencia, acabo de pedir que se solicite a miña comparecencia na Diputación Permanente do Parlamento Galego para dar conta aos grupos da situación das medidas postas pola Xunta de Galicia para paliar, minorar, disminuir o impacto social, por suposto, o impacto sanitario e tamén o impacto económico. En canto aos datos asistenciais pechados ás 21 horas do día de onte son os seguintes. O número de galegos diagnosticados co virus son 568. Número de pacientes en UCI, 19, o 3,3%. Número de pacientes hospitalizados, 138, o 24,3%. E número de pacientes en domicilio, 411, o 72,4%. Por tanto, a maioría dos pacientes, como é lóxico, de acordo coas pautas que se sinalan internacionalmente aceptadas, pois están no seu domicilio, pero empezamos a reflexar xa, dende fai algúns días, unhos incrementos importantes, por exemplo, no número de diagnosticados, que, como digo, son 568, os incrementamos un 27,6% coa mesma hora do día anterior. No caso de UCIs, incrementamos un 26,7% os ingresos, con 4 novos ingresos, que totalizan 19. No caso de hospitalización, incrementamos un 38% a hospitalización, con 38 novos ingresos, que totalizan 138 actuais, e no caso de domicilio, incrementamos un 24,5% con 81 novos pacientes diagnosticados que están no seu domicilio e que totalizan os 411 que lle refería. Lamentamos o falecemento de unha persona no Hospital de Monforte, unha persona de 89 anos que tiña, é certo, múltiples patoloxías de base e que parece ser viña cun contacto previo con outra persona de outra comunidade autónoma allea á comunidade autónoma de Galicia. Esta é a situación, por conseguinte, na que estamos. Quero dicirlles que estamos controlando neste momento toda a situación asistencial, temos recursos para facelo e estamos nunha situación de preocupación, por suposto, pero dunha situación polo momento de control sanitario do problema. Por darlles datos comparativos con outras comunidades autónomas, de acordo cos informes xa que o Ministerio de Sanidade nos comunica, en Galicia a incidencia por cada 100.000 habitantes está no 21,19 e na media de España está no 37,3. Por tanto, estamos todavía alonxados por debaixo, en mellores situacións, que o resto das comunidades autónomas. Hai comunidades autónomas cunha prevalencia en Galicia do 21,19, hai comunidades autónomas entre 156
de prevalencia e 107 de prevalencia. Comprenderán que en Galicia pois estamos moi alonxados destas dúas comunidades autónomas que teñen maior incidencia, e despois hai outras comunidades no segundo grupo de maior incidencia que se moven entre os 66 e 84-85% de incidencia. Por lo tanto, estamos mellor que o resto das comunidades autónomas, a resposta é que sí, pero, como é natural, estamos preocupados, evidentemente, pola situación. Se lles parece, empezamos a facer un pequeno balance do que fixemos para centrarnos na segunda parte da exposición no que vamos a facer. Como saben, o día 11 de marzo a Organización Mundial da Saúde declarou este virus como pandemia global, pois a Xunta de Galicia creou inmediatamente unha comisión interdepartamental para o seguimento do virus, onde forman parte todas as consellerías, e o día seguinte, o día 12, adoptamos as medidas preventivas en materia de saúde pública e o día 13 xa declaramos a emerxencia sanitaria. Por tanto, en 48 horas dende a declaración da Organización Mundial da Saúde e antes do estado de alarma para todo o Estado, se declara o día 13 a emerxencia sanitaria e se activa o Plan Territorial de Emerxencia de Galicia. Se constitúe o Centro de Coordinación Operativa, onde están representadas, ademais da Xunta, a FEGAN e a Delegación do Goberno, e se pone a medida que pasaron os días, pois fomos tomando decisións, a inmensa maioría delas publicadas no Diario Oficial de Galicia para que entren en vigor e, por suposto, todas comunicadas aos medios de comunicación. Que medidas tomamos en sanidade dende ese día 13? En primeiro lugar, lóxicamente, medidas informativas á poboación. De forma inmediata, empezamos a informar, unha vez que o 13 pechamos prácticamente Galicia, de acordo coas competencias autonómicas, e que o día seguinte, como ás 23 horas, o Goberno publica no Boletín Oficial do Estado ao estado de alarma. Pois ben, as medidas de informativas aprobamos un número gratuito que vostedes coñecen, o 914-116. Incrementamos o número de teleoperadores para atender a este teléfono, tanto este como o 112 e o 061, e prácticamente, salvo en momentos moi puntuais, desapareceron xa as colas de programación, é dicir, as chamadas que están pendentes e non atendidas. Prácticamente, polos datos que me pasan, estamos atendendo en tempo real as chamadas que recibimos. No caso de que non sexa así, solicitamos que non lo comuniquen a través da web ou a través de calquer outro medio. Creamos o portal informativo específico da páxina web do Sergas, elaboramos infografías, cartéis, vídeos de recomendacións, as incluímos nas redes sociais, publicamos as recomendacións de interés xeral na web e todos os días comprobarán vostedes que nos xornais aparece a información, as recomendacións que entendemos que vostedes necesitan coñecer, necesitan saber, de todo tipo, dende preguntas que recibimos no 012 con maior intensidade, intentamos contestala, como consellos e recomendacións sanitarias, como propostas para a doazón de sangre que poda seguir a actividade sanitaria funcionando con normalidade. En definitiva, seguimos e seguiremos informando a través dos medios de comunicación e da páxina web da Xunta de Galicia e da páxina web do coronavirus, informando en tempo real. Así, habilitamos tamén un autotest para que a poboación poida consultar síntomas e resolver as dúbidas normais. No tocante á recollida de mostras, en todas as áreas sanitarias se dispón desde fai días dos equipos diagnósticos para detención precoz por PCR, permanecen operativas en todas as áreas sanitarias de 8 da mañá ata 22 horas de luns a domingo. Por lo tanto, 7 días a semana, de 8 a 22 horas, facemos as probas. Se estableceu en todas as áreas un sistema de recollida de mostras operativo de luns a domingo, no mesmo horario. En principio empezamos a utilizar a ubicación a domicilio, íbamos a domicilio a recoller as mostras e agora xa estamos extendendo en todas as áreas o test que se vai a realizar mediante aproximación en automóvil as áreas que están sinaladas por cada hospital para que, sin baixarse do coche, se podan tomar as mostras de forma inmediata. Isto é máis operativo para os ciudadanos e tamén é moito máis rápido para os sanitarios porque non teñen que acudir aos domicilios de cada un.
Prácticamente todas as áreas xa teñen a disposición este tipo de iniciativa logística que empezou o Complexo Hospitalario Público en Vigo. Entre o luns e o martes finalizaremos algunha cuestión pendente para que en todos os hospitais de Galicia podamos xa dar este servizo. Levamos realizados unos 3.400 probas a 3.400 galegos, máis as probas que realizamos xa cando un paciente ingresa no hospital, que son as probas que os facultativos consideran oportuna. Pero digamos que pacientes que chaman e que solicitan a realización desa proba, estamos en este momento, se non recordo mal, en 3.376. Tamén se realizaron recomendacións e se tomaron medidas no día a día nos centros. A recordarán, foi a primeira recomendación que tivemos. Se limitou unha persona como acompañante do paciente no centro, se suspenderan as visitas de sanitarios, visitadores médicos e farmacéuticos, suspendimos a actividade de voluntarios nos centros sanitarios, sustituímos as xustanzas presenciais por sistemas de videoconferencia e se promoveu a consulta telefónica e o e-consulta, consulta a través de internet, así como a visita domiciliaria. Reforzamos, pois, e estamos aproximadamente entre 10.600 chamadas diarias para poder respostar ás dúbidas sanitarias que nos plantexan. En materia de personal, recoñecimos dende o inicio a situación de accidente do traballo nos traballadores sanitarios que padezan coronavirus ou estean illados para que podan manter as súas retribucións. Aprobamos un plan específico de prevención de riscos laborais, así como unha comisión de seguimento do plan de cada área, e reforzamos o personal nos ámbitos de medicina de urxencias, medicina interna, unidade de críticos e reforzamos os equipos hospitalarios de atención domiciliaria. Os equipos de atención domiciliaria pasaron de 8 a 29, nos que se suman os 30 que están a facer as probas deste virus. Por lo tanto, estamos con maiores equipos de atención domiciliaria na historia do Servicio Galego de Saúde. Tamén no ámbito da sanidade estuvemos comprando. Compramos incluso antes de que a Organización Mundial da Saúde identificase xa como pandemia e antes de que houbera ninguna recomendación sanitaria no Estado. Compramos respiradores, rayos X portátiles, fixemos un convenio co Saquidecha para buscar un pouco de tamaño, dado que o noso tamaño como población é só un 5 e pico % total de España, nos sumamos ao Saquidecha, Servicio Vasco de Saúde, para comprar de forma centralizada e o vamos a manter así dende este mes de marzo ao mes de xuño. Adquirimos kits de diagnóstico e materiais como mascarillas, luvas desinfectantes, porque, lóxicamente, necesitábamos incrementar os depósitos e os almacéns dos hospitais. Levamos, polo tanto, xa comprado, antes de hoxe, máis de 3 millóns de euros en equipos portátiles, en equipos de ventilación non invasiva, en ventiladores de transporte e en ventiladores volumétricos, un total aproximadamente de unos 70 equipos, entre 48 ventiladores volumétricos e o resto de ventiladores de transporte, ventilación non invasiva e equipos de rayos X. Seguimos relatando o que estuvemos a facer, o que están a facer os servizos sanitarios. Con relación ao 061, incrementamos o persoal para os vindeiros 4 meses, para reforzar o 061, que é o último teléfono onde se pasan as chamadas do 900 400 116, cando unha persona refiere síntomas sanitarios, automáticamente o 900 pasa o 061, onde é o médico directo o que atende a esa persona. Queda reforzado ata os próximos 4 meses. En o relativo a medidas asistenciais e de saúde pública, elaboramos protocolos de manexo de caso de toma de mostras a domicilio, de limpeza extrahospitalaria e hospitalaria. Houve unha reordenación asistencial de espazos, coa profesionalidade característica dos profesionais das urxencias, rapidamente fixeron un circuito específico e único para as persoas que chegan ao hospital con este virus, para que non se mezcle con outros pacientes que poden estar en urxencias, e tamén circuitos de traslado interno dende urxencias a planta de todos os pacientes e circuito das plantas de medicina interna ou de outras para ubicar a esos pacientes con este virus. Se modificaron as quendas e estruturas de guarda,
E tamén se incrementaron, como digo, a atención domiciliaria, os afectados a través de teleasistencia para que o paciente estea monitorizado e controlado polo seu médico de atención primaria. E é que o TELEA, que o sistema de teleasistencia, está funcionando e pacientes que están en domicilio, que xa están diagnosticados, pois poden mirar os seus volúmenes de oxígeno en sangre e outros indicadores a través de esta plataforma TELEA. Outras cuestións xa executadas. No eido educativo, como recordarán, suspendimos as clases. País Vasco, Madrid e Galicia suspendimos as clases no mesmo día, dende o 12 de marzo. Todo en suspenso, todo tipo de actividade electiva e, por suposto, a complementaria. Está en suspenso os comedores, o transporte, o servicio de madrugadores e reforzamos as páxinas web do propio centro educativo, a aula virtual, que permite dispoñer dun espazo para organizar as unidades didácticas e un repositorio de documentos, así como o espazo Avalar, o Avalar móvil e o Edisgal. Edisgal son os libros digitais que os estudantes, máis de 27.000 estudantes, os teñen xa nos seus ordenadores e, por tanto, poden seguir traballando con normalidade e elaboramos un documento con directrices para o teletraballo entre os profesores e o centro educativo e entre os profesores e os alumnos. Suspendimos, por suposto, as actividades de formación profesional e consensuamos o aprazamento das probas de selectividade. Isto foi unha solicitude de Galicia, foi admitida pola ministra de Educación e a próxima semana volvemos a ter unha xuntanza todos os conselleiros de Educación de España coa ministra de Educación e os reitores para orientar como e cando previsiblemente se poden realizar as probas de selectivo. Por lo tanto, o que lles pedimos aos estudantes é que sigan traballando na medida das súas posibilidades, porque esas probas de selectividade vamos a intentar, para non perder o curso, poder realizalas durante o tempo e no mes que sanitariamente se considere oportuno. En materia de política social, levamos traballando en do día 12 de marzo en limitar as visitas. En principio tomamos a decisión de que fora unha visita por maior ou discapacitado que este nunha residencia. Quero dicirlles que agora, por protexer a saúde dese discapacitado ou maior, pensamos que non é razonable autorizar ningunha visita. E, en consecuencia, a decisión da Consellería de Política Social, por lo menos de momento, é 0 visitas ás residencias de terceira idade e 0 visitas ás residencias de discapacidade. Se suspenderon os novos ingresos das residencias, salvo nos casos derivados das autoridades sanitarias. Se suspendeu toda a actividade dos centros sociocomunitarios, das escolas infantís, dos centros de día. Eso sí, seguimos traballando para atender as persoas en fogar de unha forma incrementada. Esas persoas que ás veces pernoctaban na rúa teñen a disposición as cociñas económicas e os albergues, todos a disposición e reforzados, e continúa o servicio de axuda ao fogar. 17.000 profesionales están acudindo a 25.000 fogares. A axuda a domicilio a fogar está traballando, incluso se está incrementando en algún caso. Ben, no caso de empregados públicos, nos servicios centrais da Xunta de Galicia e nas delegacións estamos cunha presencia entre o 8 e o 10%. Todos están teletraballando na casa, salvo aqueles que atenden a servicios esenciais da propia comunidade autónoma. Eu quero agradecer, por suposto, igual que a todos os que están traballando neste momento en Galicia e en España, que son os que están posibilitando que os que están na casa podan seguir na casa. Se non traballasen as tendas de comestibles, se non traballasen os profesionais do transporte que suben e baixan todas as necesidades farmacolóxicas de atención a farmacias, a ópticas, as tendas de comestibles, se non traballase as persoas que van a atender os maiores a axuda no fogar, se non traballase os colectivos de limpeza, de recollida e de tratamento de residuos, comprenderán que estaríamos nunha situación de estado de sitio e comprenderán que nin siquiera estaríamos seguros nas casas. E por iso é moi importante que a xente que este traballando se lle recoñeza. E é moi importante ir prevendo no futuro que persoas se poden ir incorporando ao traballo en función da situación sanitaria na que nos vayamos atopando. Ademais, como digo, se ten aumentado a dotación de recursos do 012, cun 30% máis de personal,
E no ámbito económico, pois, lle propuxemos ao Goberno unha serie de medidas, boa parte delas foron atendidas no Consello de Ministros. Tamén comentamos co Goberno a necesidade de pechar as perruquerías, salvo a atención a domicilio. O Goberno aceptou a proposta. E comentamos ao Goberno a necesidade de abrir os talleres de vehículos, porque non poden quedar camións nas estradas, nin vehículos de persoas que van a traballar teñen que poder ser atendidas, e tamén o Goberno aceptou que os talleres de vehículos poden quedar abertos, así como lle propuxemos ao Goberno que abrise as ferreterías tanto para o sector primario de produtos agrícolas, produtos gandeiros, as ferreterías para poder seguir na construción, e tras unha prohibición inicial o Goberno tamén atendeu esa demanda. E tamén temos pedido ao Estado pois unha serie de aplazamentos de impostos e tasas, dotar de liquidez tamén os autónomos, e solicitamos antes do Real Decreto a bonificación do 100% da cota autónomos e estender a tarifa plana. Todo isto, como digo, foron propostas, algunhas delas foron atendidas polo Goberno Central, outras todavía non, seguiremos traballando ao respecto. E por último, o que fixemos en materia de cultura e turismo xa o coñecen, pechar o público arquivos, museos, suspender os eventos culturais, pechar os dispositivos culturais que seguen ofrecendo contidos online, eso sí, por suposto, pechar os locais públicos, os albergues da rede pública e manter o Monte do Gozo. Neste caso me decía o Consello de Cultura no Consello que solamente, polo menos no momento en que me informaron, só había un peregrino hospedado no Monte do Gozo, o cual acredita, lóxicamente, que os peregrinos tomaron nota e se recolleron nas súas casas. E en materia de mobilidade, primeiro aprobamos que se pudera transportar en transporte público o 50% do aforo dun autobús, e despois, de acordo cos compromisos homologados por parte do Goberno Central, chegamos a un 30% de aforo, que é como continúa o transporte dependente da Xunta de Galicia, que é o interurbano, o metropolitano. En o que respecta ao medio rural, pois estamos en diálogo cos sindicatos e as organizacións e as asociacións para manter a cadea de distribución. Isto é clave, non romper a cadea de distribución alimenticia. Iso é, insisto, clave e estratégico como país, e agradecemos a todos aqueles que a manteñen. E tamén preparamos o servicio de prevención e extinción de incendios para unha eventual axuda e asistencia no rural, no caso de que fora necesario. Temos 1000 personas do Servicio de Extinción de Incendios en 2 turnos a disposición do rural galego. Por lo tanto, aquilo que podamos axudar, estamos a disposición dos alcaldes no caso de que fora necesario e tuveran esa premura. En no ámbito marítimo, pois tranquilizamos desde o punto de vista de prorrogar os rexistros de actividades das embarcacións, prorrogar a vixencia das autorizacións de marisqueo, estender as axudas ao sistema de transformador e auxiliar no sector marítimo pesqueiro, que foron as propostas que fixemos ao Goberno. En definitiva, como comprenderán, dende o día 11 de marzo a Xunta de Galicia se activou. Con anterioridade a ese 11 de marzo, nesta sala de rolda de prensa do Consello da Xunta, informamos de que tiñamos previsto contratar a 60 profesionais novos e que estábamos comprando ventiladores mecánicos e respiración asistida. Se non houbéramos adoptado esa decisión, probablemente hoxe non poderíamos estar na situación na que estamos, estaríamos colapsados desde o punto de vista de persoal e desde o punto de vista de medios mecánicos. Non quero dicir que estamos na mellor situación, o que quero dicir é que a anticipación nos ámbitos sanitarios pois foi clave e estratégica. Ganar 4 días no ámbito da sanidade é gañar moitísimas posibilidades de tratamentos correctos, incluso de salvar vidas. Segunda parte da exposición. Que as decisións que adoptamos no Consello da Xunta no día de hoxe, empezando polo principio, a sanidade pública e a sanidade na súa totalidade. En primeiro lugar, quero dicirlles que Galicia todavía está na segunda fase. Hai 4 fases concretadas polas autoridades sanitarias desta pandemia. A primeira é a contención,
que se trata de aillar a xente. A segunda é a contención reforzada, que se trata de localizar as persoas do entorno dos contaxiados. Unha persona que ten un contagio, intentamos facer a circunferencia de proximidade das persoas que estiveron en contacto con el. Hai unha terceira fase que é de mitigación. Se suspende xa, por imposibilidade material, de buscar persoas nos domicilios, xa non se fai diagnósticos, e só se farían nos hospitais a chegada en urxencias. E hai a última fase, que é a extensión total do virus á comunidade autónoma, que xa se abandona o diagnóstico e solamente se dedica ao tratamento. Pois ben, Galicia está todavía na segunda fase. Estamos en contención reforzada. Hai comunidades autónomas que están xa nas últimas fases, na terceira e na cuarta, que é cando o virus se extende a toda a comunidade autónoma, cando xa non poden facer test de diagnóstico e cando solamente buscan o tratamento aos pacientes. Pois ben, nós todavía vamos a seguir facendo test de diagnóstico e estamos de 4 fases na segunda, menos grave. Ainda quedaría a terceira e a cuarta fase de empeoramento. Nos estamos preparando para outra fase, para a terceira fase, que sería a de mitigación. Aí xa non poderíamos facer probas de test a domicilio, e solamente faríamos diagnóstico nos hospitais. Insisto, todavía non chegamos a esa fase. Si chegásemos, e cando chegásemos, o diríamos. Por tanto, de momento, insisto, Galicia sigue facendo os test de diagnóstico. Proba desto é que nos espacios de aparcamento habilitados nos grandes hospitais, nos comarcais, pois estamos facendo esos test. O Consello veu a autorizar esta mañá un expediente de emerxencia para a sanidade pública que ten unha dotación inicial de 50 millóns de euros. Neste momento, 50,5 millóns de euros. Neste momento é o gasto autorizado de forma inmediata. Inmediata é xa, disponible dende o primer instante. Vamos a seguir comprando ventiladores volumétricos, equipos de portátiles de rayos, mamparas para cubrir os servicios de admisión dos centros de saúde e dos hospitais, para protexer, por suposto, os sanitarios que atenden e o persoal que acude a esos centros de saúde. Concretamente, estamos comprando 45 ventiladores máis, estamos comprando unha serie de elementos de os que se chaman biombos ou mamparas, máis de 800 mamparas que se instalarán nos próximos días. Quero dar unha información relevante no ámbito das UCIs, das unidades de cuidados intensivos, que é, despois de hospitalización, o que máis nos preocupa, que é o factor crítico. Cando unha persona se desestabiliza, está nun hospital, hai que levála a UCI, normalmente para respiración mecánica. En este caso, con estas compras que realizamos xa, estos 45 ventiladores volumétricos máis, temos a seguinte situación en UCIs. Antes do virus, en Galicia tiñamos 160 camas de UCI. Neste momento, coa compra e xa co suministro nos hospitais, temos a disposición 274 camas de UCI, é dicir, un 71% máis. Por tanto, neste momento, estamos en condicións de ofertar un 71% máis de camas de UCI. Por qué? Porque transformamos as camas de reanimación, que se utilizan despois das intervencións cirúrxicas, as transformamos en camas de UCI. Por tanto, o total do parque hospitalario de UCI en Galicia dentro do sector público se incrementa un 71% con 274 camas de UCI. Para nós, esta medida é absolutamente crítica e, en consecuencia, vamos a seguir vendo como incrementamos estas camas, tanto en hospitales públicos como en hospitales privados. Para eso necesitamos que as casas
nos sirvan os ventiladores. Necesitamos que o Ministerio de Sanidade pois mande o material que inicialmente tomou a decisión de comprar de forma centralizada. Pero, en fin, insisto, hoxe por hoxe as camas de UCI en Galicia son camas dabondo coa situación actual, cos hospitalizados e coa porcentaxe de utilización de UCI. Por conseguinte, este é un mensaxe de tranquilidade importante. Hoxe coñecemos tamén as medidas de outros reforzos de equipamento sanitario. Hai un informe que foi elevado ao Consello polo Comité de Expertos do coronavirus, onde está, por suposto, responsables de saúde pública, da Dirección Asistencial do Sergas, do 061, representantes das áreas sanitarias e representantes médicos especialistas, que son os que nos dictan cales son as prioridades. Son representantes de enfermedades infecciosas, de urxencias hospitalarias, UCI e intensivistas e anestesistas. Con eles elaboramos este plan que a continuación lles traslado. Materia de persoal. Reforzo nos equipos de detención, máis recursos para os hospitais de 061, máis profesionais na área de saúde pública e decidimos convertir a todos os MIR de último grado en adxuntos médicos facultativos especialistas de área, de forma inmediata. Todos os médicos que finalizan no mes de maio a súa residencia, a partir de agora non seguirán como médicos en formación, sino como médicos especialistas, con independencia de que se lles pida ou non o título formalmente. Para nós, os contratos laborais son de médico especialista, co cual todos os médicos MIR de Galicia quedarán contratados de forma inmediata. Todos, con independencia da súa especialidade. Son 158 médicos que estaban finalizando a súa formación, que se convirten en persoal do Servicio Galego de Saúde, con un contrato de facultativo especialista de área, que se abandona así o contrato de formación e que forman parte da plantilla do Servicio Galego de Saúde, máis 31 enfermeira que tamén está finalizando a súa formación, o cual supón unha inxección de personal con contrato do Servicio Galego de Saúde, personal ordinario, de 189 personas. Ademais desto, lóxicamente, seguimos comprando equipos de protección, desinfectante, 20 millóns de guantes e máis de 7 millóns de máscaras de distinto tipo. Isto as tiñemos compradas. Entendo que o Ministerio de Sanidade debería de deixar que nos sirvan este material, porque está comprado, se está fabricando, nos adelantamos e pensamos que nos corresponde. Así como decidimos comprar máis de 250 novos equipos de ventilación, 13 de radioloxía portátil e 50 camas de hospitalización. En total, 50,5 millóns de euros. Pensamos que o material fungible vai a ser, se non é interrompido, por parte das autoridades sanitarias centrais. Vamos a ir tendo durante a próxima semana. Hai algúns que están comprados desde fai 8 ou 9 días, outros que están comprados dende fai menos días e outros que os autorizamos hoxe. Onte, en todo caso, conseguimos unos 9.600 mascarillas de máxima protección, que se utiliza só para intervencións quirúrxicas e UCI, e que, por tanto, serán, dende onte, están sendo trasladadas aos hospitais para estas persoas que están co maior risco de saúde por estar atendendo pacientes xa entubados ou pacientes que están aillados. En definitiva, non son as mascarillas fáciles ou as mascarillas menos complexas, senón son as mascarillas máis caras, as mascarillas que sí protexen os profesionais que necesitan unha protección adicional con ese tipo de mascarillas de maior resolución. Ben, isto foi o máis importante do Consello da Xunta, xunto co segundo que lle vou a contestar, o que vou a trasladar, que é os temas económicos. Se trata de apoiar o tecido económico, especialmente autónomos e pequena e mediana empresa. Tomamos 4 medidas. Hai tres que lle relato inmediatamente. O IGAPE e o SES Galicia
que teñen uns préstamos concedidos por 265 millóns de euros, acabamos de tomar a decisión de que as cotas de amortización e xuros da liquidación do primeiro semestre se deixen sin efecto. E, polo tanto, estas cantidades se podan pagar a partires de xullo, agosto, setembro. É dicir, todos aqueles devolución de préstamos, capital e intereses, que había que facer entre o mes de xaneiro e o mes de xullo o IGAPE e o SES Galicia non necesitan ser devoltas durante todo este primer semestre. Según a situación económica, veremos si seguimos adiando ese aplazamento. Pero, de momento, de xaneiro, o 30 de xuño, ninguén ten por que devolver nin préstamo, nin tipo de interese dos créditos concedidos polo IGAPE ou por SES Galicia. Estamos falando de aplazar estos intereses de devolución de préstamo a 265 millóns de euros. Segunda línea, para inyectar de inmediato liquidez necesaria aos autónomos e PEMES, 250 millóns de euros. Estos 250 millóns de euros serán préstamos puente na mentras o Goberno Central non desenvolve a súa liña de avales de 100.000 millóns de euros. É certo que o Goberno Central, como criterio, aproba esta liña de 100.000 millóns de euros, pero o certo é que todavía, polo menos a toda agora, non se concreta como se pode utilizar esa liña. Pois nós a decisión que adoptamos é dende o próximo luns, calquera persoa que queira pedir un préstamo autónomo, pequena e mediana empresa, o avalamos co 75% do préstamo, avalado pola Xunta de Galicia. A cuantía do préstamo será os gastos do trimestre anterior, é dicir, todos aqueles gastos de autónomos ou pequenas e medianas empresas que tuveron entre xaneiro, febreiro e marzo e que teóricamente non teñen posibilidad de facerlle fronte, poden pedir un préstamo. A Xunta de Galicia, as entidades bancarias e a Xunta de Galicia avala o 75% de ese préstamo e concretamos coas entidades bancarias non ter que devolvelo ata dentro de 3 anos. Entendemos que nas próximas semanas o Goberno de España xa concretará como vai a conceder avales por esos 100.000 millóns de euros. No caso de que entre en vigor as decisións do Goberno de España, pois estes préstamos, lóxicamente, os iríamos anulando. Por que? Pois simplemente para ter un recurso financiero homologable nas entidades financeiras. Pero, en todo caso, Galicia se anticipa neste caso e activa agora este mecanismo de liquidez ata que o Estado poña en marcha as súas liñas de financiamento. E o facemos de forma inmediata. A terceira medida en tema económico é identificación das capacidades do Sistema Galego de Innovación no eido do coronavirus. Buscamos solucións innovadoras que se poden implementar de xeito inmediato ou que estean próximas a súa implementación. Estamos falando, por exemplo, de dispositivos de intervención ou tratamento, de fabricación de ventiladores, de equipos de protección individual. Abrimos ata o próximo venres 27 unha manifestación de interese. É dicir, se algunha industria en Galicia cree que pode fabricar ventiladores, ou cree que pode fabricar mascarillas, ou cree que pode fabricar gafas de protección, ou vestimenta axeitada para os sanitarios, ata o día 27 non lo poden decir e automáticamente a Axencia Galega de Innovación dispondrá de fondos que sean necesarios para que estas empresas podan empezar a fabricalo. Ademais, abrimos unha liña de 10 millóns de euros para a reestruturación productiva das empresas galegas que empecen a fabricar este tipo de aparatos ou este tipo de material. Calquera empresa que se vexa en condicións de poder fabricar mascarillas ou que crea que pode fabricar as gafas de reforzo ou os equipos, todos aqueles gastos que conleve cambiar as máquinas ou cambiar a logística ou cambiar os procedementos organizativos, todos estos serán financiados pola comunidade autónoma. Por conseguinte, nos parece que esta decisión de 10 millóns de euros a fondo perdido que a comunidade lle entrega ás empresas que empecen a fabricar materiais pode ser interesante para algunhas industrias galegas para reactivar a súa actividade económica e moi útil para o Servicio Galego de Saúde
e para outros servicios de saúde en España que necesitamos desde fai xa varios días de equipamento suficiente. Tercer capítulo do Consello da Xunta, Plan de contingencia no ámbito social. Adoptamos medidas para persoas maiores dependentes, para persoas con discapacidade, para persoas sin opción, e para persoas en risco de exclusión social. Tres iniciativas. Seguimento telefónico e reparto de comida. Dende o pasado mércores estamos repartindo a 14.400 usuarios maiores que antes estaban nos centros de día ou centros ocupacionales e estamos levando ao seu domicilio a comida para toda a semana. E vamos a seguir mentras dure o confinamento. Empezamos dende o mércores, vamos a seguir durante todas as semanas que dure o confinamento e o peche dos centros de día ou dos centros ocupacionais. Segunda medida. A partir do próximo luns abrimos un novo teléfono, 900 400 800. É un teléfono para atender as persoas maiores. Un teléfono de voluntariado e atención psicolóxica. Para persoas con dúbidas básicas, para persoas que necesitan atención psicolóxica especializada, para persoas que queren conversa ou acompañamento e para persoas que estén nunha situación de necesidade ou especial vulnerabilidade. Por tanto, desde o luns tenemos un teléfono 900 400 800 para atender chamadas non sanitarias, chamadas máis sociais, máis psicolóxicas, máis de combatir a soidade, etc. E por último, atención a domicilio extraordinaria. Colaboraremos cos servizos sociais municipais, os máis áxiles para detectar os problemas de emerxencia, a través de correo electrónico a disposición dos traballadores sociais dos concellos para que comuniquen as situacións de risco que identifiquen. Estas son medidas de carácter social, ademais, lógicamente, dos protocolos que onte e antonte se estiveron elaborando para a comunicación entre sanidade e residencias da terceira idade e a propia decisión dos servizos sociais de levar a pacientes que están co virus diagnosticado nas residencias e intentar aillalo en lugares distintos das residencias da terceira idade onde residen ata o momento. Por último, tamén adoptamos medidas para mulleres vítimas de violencia de xénero, mantemos a operatividade dos centros de asistencia telefónica online, mantemos o asesoramento xurídico, o teléfono da muller as 24 horas. Os servizos de carácter administrativo tamén se manteñen operativos en todos aqueles trámites de carácter esencial. O servicio de apoio psicolóxico ás vítimas de violencia sexual tamén segue operativo a través de teléfono, de correo electrónico ou de Skype. O Centro de Recuperación para Mulleres que sofren violencia de xénero tamén manterá contacto permanente coas usuarias e apoiará e reforzará a través de profesionais dos centros os servicios de apoio psicolóxico e social. O Centro de Emerxencia de Vigo, que xestiona a Xunta de Galicia, funcionará con normalidade no acceso a vítimas residentes en Galicia ata completar a súa capacidade. Tamén se proporá os centros de acollida de titularidade municipal, acollida a mulleres vítimas de violencia de xénero residentes en Galicia, ou que o precisen ata completar a súa totalidade, e tamén seguiremos con recursos alternativos e temporais de acollemento para garantir a seguridade das mulleres vítimas de violencia de xénero. A maiores, o bono de alugueiro social poderá ampliarse ata chegar ao asumir a Xunta de Galicia o pagamento do 100% do alugueiro durante un mes. E despois iremos vendo se é necesario reforzar, ampliar ou prorrogar. En materia de cultura, estamos reestructurando os créditos da Consellería de Cultura para recuperar na medida do posible o sector turístico. O sector turístico que é o 13% do PIB, o 14% do emprego. Vamos a reestructurar 25 millóns de euros para a recuperación turística e a reactivación cultural. Un plan de recuperación turística para reforzar a campaña de promoción de Galicia, para diseñar produtos especializados para axudas directas ao sector e unha plataforma de teleformación. Mentras que o plan de reactivación cultural pois tamén recolle impulso do Xacobeo como ferramenta de reactivación, incremento do orzamento das redes profesionais, un paquete de axudas á distribución interior, un bono cultural e un fondo para a produción. Todo isto, insisto, o iremos trasladando a través da Consellería de Cultura. Finalizo. Instruccións en materia de contratación pública. Aprobamos a instrucción acerca da execución dos contratos de obra tras contractar co sector. En virtude do cal, acórdase a continuidade da execución dos contratos de obra xa iniciados, sempre que, lóxicamente, sexa compatible cos criterios de seguridade na obra.
Así como se manteñen en vigor os contratos asociados, é dicir, se seguirá traballando para a coordinación en seguridade e saúde, para a dirección de obra, a dirección de execución, o control e vigilancia en control ambiental, o seguimento arqueolóxico. A Xunta de Galicia ten máis de 50 obras públicas só no que se refire á Consellería de Infraestructuras funcionando. Hai 14 obras que estamos valorando, de momento están paralizadas, pero creo que non se volven a activar unha parte delas, insisto, escrupulosamente contendo os criterios de seguridade na execución de obra. Antes que nada, a seguridade. Se a seguridade se pode concretar, seguiremos executando a obra pública para non parar definitivamente toda a economía. No eido de conservación de carreteras, aí sí establecemos servicios mínimos, pero lógicamente as carreteras teñen un mínimo de retén de conservación para que podan manter a seguridade viaria e a seguridade de tránsito. En definitiva, seguimos a traballar con novas medidas. A primeira, para loitar contra o virus. Esa é a gran asignatura. Estar preparados para facerlle fronte no sistema sanitario, especialmente nos próximos días, especialmente na próxima semana, sobre todo a mediados da próxima semana e a primeira semana de abril, para que Galicia non se paralice na medida do posible e para apoiar a quen máis o precisa, que non sufra dano aínda maior das consecuencias que o están sufrindo. É importante estar preparados, porque non lles vou ocultar que o peor do pico asistencial aínda non chegou. Aínda necesitamos datos epidemiolóxicos do conxunto de España, pero dado que todavía non os temos, estamos xa elaborando os propios datos epidemiolóxicos do Servicio Galego de Saúde. Resumo o impacto das medidas avaliadas hoxe, estamos falando de 380 millóns de euros. 52 millóns de euros, non 50,5, sino 52 millóns de euros de investimento sanitario, 270 millóns de euros de medidas económicas, 33 millóns de euros de medidas en materia de política social e o resto, uns 20 millóns de euros para o sector turístico e para a cultura en xeral. Como digo, temos que ser realistas, o peor aínda está por chegar. Temos que decilo, estamos vendo como se comporta a Comunidade de Madrid, a Comunidade da Rioxa, como se comporta a Comunidade de Navarra, a Comunidade Vasca, como se están comportando outras comunidades do resto de España e como se comportaron con datos xa coñecidos tanto o xigante asiático China como un país moi eficiente, Corea, e tamén como se está comportando Italia. Por conseguinte, aínda nos queda que subir o número de contagios, o que significa é que vamos a ter máis xente diagnosticada. O problema é que canto máis xente diagnosticada e máis número de contagios, máis presión vamos a ter en hospitalización e máis presión vamos a ter no último estadio que nas unidades de cuidados intensivos. E por iso incrementamos un 71% as unidades de cuidados intensivos e por iso temos que seguir incrementando as camas de UCI para que non se produza ou que se produza máis tarde posible pois as tensións que se están producindo noutros lugares de España. Quero finalizar dicíndolle que necesitamos todo o material que o Ministerio de Sanidade coñece desde fai días, incluso algún deles desde fai algo máis de días, que precisamos todos os servicios de saúde do Sistema Nacional de Saúde. E debemos de seguir cumprindo para minimizar e paralizar a extensión do virus todas as recomendacións sanitarias actuais. E se houber algunha nova, a notificaríamos. Isto é estar na casa a todas as persoas que non están traballando. Todas as persoas que non están traballando. Necesitamos que se manteñan na casa. E todas as persoas que están traballando para poder manternos na casa, boa parte da población, pois lle debemos todo. Lle debemos todo o personal sanitario, lle debemos todo o persoal dos servicios sociais que están cuidando as persoas que teñen maior risco de contraer o virus, e debemos todo a toda a logística de alimentación, de farmacia
lle debemos todo a todas estas persoas, e como lle debemos todo a estas persoas, o mínimo que podemos facer a todos os que non teñan que traballar, que se queden na casa, para que a curva de infectados sexa menor, dado que 14 días na casa significa que está inmunizada xa moita máis xente e podemos afrontar o que están afrontando outras comunidades autónomas con maior intensidade no virus. Me refiro á presión asistencial. Grazas pola súa paciencia, grazas pola súa responsabilidade. Quedo a disposición dos medios de comunicación, xa saben, sexan responsables, coídense e coiden os que máis queren, porque cuidando os que máis queren se coidan a sí mismos, e se todos cuidamos de os que máis queremos e a nós mesmos, todos quedaremos cuidados. Moitísimas gracias, quedo a disposición. Sí, respecto ás probas, hai un par de preguntas. El Mundo pregunta cantos recursos humanos e materiais se están destinando aos test rápidos que se fan sen sair no coche, e Telecinco, por que os test rápidos só se están a facer en Galicia? Estamos manejando muchos equipos de atención a domicilio, los hemos incrementado. También hemos incrementado el número de personas que estaban en hospitalización y que bajan, porque en sus plantas hay menos presión asistencial, y que bajan para hacer los tests, y por lo tanto no le puedo asegurar el número de personas, de efectivos exactos, pero por supuesto hemos incrementado de una forma muy notable el número de unidades que dedicamos a atención a domicilio y el número de personal que, estando en planta en hospitalización, bajan a los aparcamientos de los hospitales a hacer esa prueba desde los coches, y por lo tanto posteriormente los pacientes se van y los pacientes están seguros y los asistenciales están seguros, y inmediatamente esas varillas o esos instrumentos de medición las llevamos al laboratorio de microbiología e inmediatamente nos ponemos a funcionar para diagnosticar. La pregunta de Telecinco era... Sí, porque estes test solo se están a facer en Galicia. Bueno, yo no tengo constancia de que estos test estos PCR se estén haciendo solo en Galicia. Yo digo que en Galicia se están haciendo. Hay en otros servicios de salud que nos consta que no pueden hacerlo, primero porque ya no tienen PCRs, por lo tanto no tienen suministro de material, a pesar de que tengan laboratorios instalados y con equipamiento suficiente. Si no hay reactivos, pues no se pueden hacer. Por lo tanto, aquí ha fallado la cadena de distribución de PCRs. Nosotros teníamos bastantes PCRs con anterioridad. Antes de la declaración de emergencia compramos más material, más PCRs, y necesitamos en este momento que el Ministerio de Sanidad, en esa compra centralizada que se comprometió a realizar, empiece a suministrar. No obstante, nosotros, por si acaso, también hemos contactado con casas para seguir comprando PCRs. En fin, de momento lo podemos hacer por dos razones. Primero, porque tenemos stock. Segundo, porque hemos establecido una cadena logística mucho más operativa. Y tercero, porque la presión asistencial que tenemos, todavía no estamos en una fase de expansión del virus, sino que estamos en una fase de contención del virus. En el caso de que se expandiese como en otras comunidades autónomas, probablemente dejaríamos esos PCR solamente para las urgencias. Por consiguiente, como todavía no estamos en esa fase, pues pensamos que cuantos más diagnosticados tengamos, cuantos más ciudadanos sepan que tienen el virus, más efectividad tendrá el sistema sanitario público, porque podrán permanecer en sus casas ya diagnosticados. En todo caso, ciudadanos con síntomas y sin diagnosticar, si esos síntomas obedecen al cuadro clínico conocido, fiebre, disnea, insuficiencia respiratoria, deben de quedarse en sus casas con independencia de que estén diagnosticados o no. Por consiguiente, hay distintas fases. Lo que dicen las autoridades sanitarias estatales es que ante síntomas confines en su casa. Si es posible hacer el diagnóstico, en Galicia lo estamos haciendo, pues acertaremos más, y si llegamos a un sistema ya de mucha presión asistencial, dejaremos los PCRs para las urgencias hospitalarias y para las plantas hospitalarias. Insisto, en Galicia de momento lo estamos haciendo al público que nos lo solicita, con una demora media de 2 a 3 días, desde que se solicita hasta que se puede hacer. Pero necesitamos suministro. Si no tenemos suministro,
dejaremos esos PCR solo para intrahospitalarios, es decir, para urgencias y para pacientes en planta. A maioría das preguntas teñen que ver cas residencias, vou intentar concentralas. Radio e Televisión de Galicia e Cadena SER preguntan se hai medidas específicas adicionais para residencias de maiores, e outros como Faro de Vigo, Europa Press, si contemplan derivar as persoas dos centros de maiores que presenten síntomas de sospeita ou positivo a hotéis, residencias ou instalacións similares, e si xa ten, de feito, a Xunta feita unha selección de hotéis que podan ser utilizados como hospitais de campaña. Evidente que dende o primeiro instante, en canto coñecimos a pandemia, sabíamos que había unha preocupación máxima, que son as persoas que estaban nos servizos sociais. Por iso, dende o primeiro día que declaramos a emerxencia sanitaria, pechamos todos os centros sociais, salvo os centros de internamento. Evitamos, pois, cantidade de contagios, porque os centros de día e os centros sociocomunitarios se pecharon de forma inmediata, e todos esos maiores que podían vivir nas súas casas, pero que eran clientes ou beneficiarios dos centros de día, dos centros ocupacionais, automáticamente os retiramos a domicilio. Sin embargo, os maiores que residen ou os discapacitados que están ingresados, neste momento é, digamos, a prioridade desde o punto de vista asistencial, excluído, lóxicamente, as persoas que xa están en urxencias ou en hospitalización. Eu quero trasladar un mensaxe de agradecemento a todo o personal de servizos sociais. Por qué? Porque non é un persoal que se dedica a este tipo de cuestións e está pois facendo unha actividade extraordinaria en limpeza, extraordinaria en organización interna das residencias, extraordinaria en aillamento nas habitacións das persoas que teñen dúbidas por contacto con persoas que xa están diagnosticadas como portadoras do virus. E tamén quero agradecerlle ás familias que os maiores, estando ben, pois deciden leválos ás súas casas. Eso creo que tamén é de agradecer e vamos a seguir insistindo nesos temas. As residencias teñen absoluta prioridade para a comunicación e coordinación cos servizos sanitarios. Todos os xerentes de área de saúde teñen perfectamente coñecemento dende fai tempo de que residencias están na súa área de saúde, de cal é o número de persoas, ata 400 persoas temos en algunha residencia, de cales son esas, os potenciais pacientes, de que residencia se trata, cal é a titularidade da residencia, se é pública, se é de economía social, se é privada, e é prioridade a comunicación e a coordinación cos servizos sanitarios. Co cual, dende a residencia, calquera incidencia que se observe debe ser notificada e é notificada aos servizos sanitarios. E estamos ao tanto da situación e sabemos, en primer lugar, que hai unha falta de material nas residencias da terceira idade. O levamos dicindo desde fai días. Todas as miñas comparecencias van sempre dicindo que a prioridade neste momento en Galicia, como no resto dos servizos de saúde, é a falta de material. Dende o decreto de alarma se decide que ese material se compre de forma centralizada por o Ministerio de Sanidade. Dende fai 9 días, Galicia non recibe, a data de agora, nesta hora, ningún material sanitario provinte do Ministerio de Sanidade. Por conseguinte, o estamos utilizando pois para as cuestións máis importantes desde o punto de vista de prioridade, que son urxencias, hospitalización en planta, atención a domicilio, etc. Necesitamos material, pois se é necesaria unha reacción por parte do goberno para que este material chegue a todas as residencias. Insisto, para nós son prioritarias. En este momento estamos valorando un mix de respostas, xa sexa as persoas que están diagnosticadas na residencia con ese virus, sacalos da residencia e leválos a outras residencias baleiras que nos poñen a disposición a rede de residencias privadas ou concertadas, ou xa sexa leválos a distintos hotéis que estamos perfilando neste momento, ou leválas a distintos centros sanitarios concertados. De momento están en centros sanitarios concertados. Onte se estuvo traballando todo o día nese protocolo e hoxe seguirán traballando neste protocolo para ver se necesitamos hotéis ou as destinamos a residencias de maiores que están en desuso ou cunha moi baixa ocupación. Pero, sin dúbida, o problema das residencias
e o problema da discapacidade residencial son dous problemas que afectan clarísimamente como prioridade 1 despois da sanidade. A seguinte prioridade 1, son as residencias da terceira idade e os centros de discapacidade con internamento. Sí, tamén sobre residencias de maiores, a Voz de Galicia pregunta cantos positivos hai se se están illando doentes nas propias residencias, mentres que Onda Cero se refire especificamente a residencias privadas e se a Xunta ten previsto intervilas ou como piden algunhas asociacións de usuarios. Neste momento sabemos que hubo brotes aillados en Caldas de Reis, en Santiago. En Caldas de Reis era unha residencia, creo que concertada ou de titularidade da Xunta. En Santiago era unha residencia privada. Bueno, estamos monitorizando toda esa información e a daremos, por suposto, ao longo do día de hoxe, de acordo coa información que podemos dar seguindo o protocolo do Ministerio de Sanidade, que é un protocolo moi estricto, porque o Ministerio de Sanidade decidiu centralizar a información sanitaria en todo o país, o cual nós, por lealdade e por disciplina co Ministerio de Sanidade, estamos dando a información da situación ás 21 horas de cada día. Non podemos dar unha información máis adicional ou máis exhaustiva por criterio de momento obrigado, publicado ademais no Boletín Oficial do Estado do Ministerio de Sanidade. Pero no que se refire a datos xerais, sin concretar, pois podemos dar datos de residencias. As residencias privadas, a Consellería de Política Social tuvo conversa con todos os directores das residencias, por suposto públicas e privadas. Todos os directores de residencias privadas e todo o seu equipo directivo ten que seguir os protocolos sanitarios de obrigado cumplimento. Teñen que notificar calquer tipo de contagio, automáticamente se aílla o contagiado e a su círculo do entorno máis próximo e se notifica. E en función da situación da persona que está diagnosticado, porque os servicios sanitarios acuden á residencia para facer as probas, se toma a decisión en función do estado de saúde do paciente si é evacuado desa residencia, como digo, a un centro concertado sanitario ou si é evacuado a outra residencia ou un hotel. Insisto, vamos a seguir dando información en relación a este asunto, pero os protocolos están marcados. Onte a Consellería de Política Social volveu a reforzar en conversa telefónica con todos os directores das residencias de Galicia, as públicas e as privadas. Nos diario quere saber en que estado de ocupación están as UCI galegas e se existe un protocolo para priorizar pacientes. Nese mesmo sentido, el diario.es apunta que hai familias que temen que de chegar a UCI ao colapso se deixe de atender aos pacientes máis maiores. Os criterios médicos que se adopten serán adoptados polos médicos, como ven sendo habitual sempre. Sempre, en calquer circunstancia, os criterios médicos son os únicos criterios. Non hai máis criterios que os criterios médicos. Por tanto, serán os médicos, os UCIstas, os preventivistas, os intensivistas, os especialistas en enfermedades infecciosas, os que seguirán adoptando os criterios como teñen adoptado a todo agora. A pregunta de número de camas de UCI ocupadas por pacientes co coronavirus son 19. Exactamente ás 9 da noite de onte, 20 de marzo, 19. O número de camas UCI disponibles en Galicia total, con este incremento do 71%, son 274 camas. Non significa que teñamos 260 camas libres, non. O que significa é que hai xente na UCI, xente que pode ter ou tuvo un infarto, ou que tuvo un ictus, ou que tuvo outra enfermedade grave que necesita internamento na UCI. Pero con este incremento do 71% de camas de UCI, 114 camas máis, ata totalizar 274 camas de UCI, estamos dotados mediante para os próximos días. Eu non direi que estamos dotados para todo o brote, porque creo que lamentablemente non vai a ser así. Vamos a ter que seguir incrementando camas de UCI. Pero neste momento, os pacientes ingresados na UCI a data 20 de marzo
ás 21 horas eran 19. Pregunta cantos sanitarios están afectados en Galicia polo coronavirus, cantos o sofren e cantos están en aillamento. Sobre persoal tamén, Galicia Confidencial di que persoal sanitario aseguran que está saturados e traballando en dobre quenda. Se falta persoal sanitario en Galicia. Evidente que hai unha serie de persoal sanitario seguindo os protocolos de medicina preventiva dos hospitais e comúnmente admitidos xa no Servicio Galego de Saúde que están aillados por criterios de prudencia. En función do impacto e da proximidade ao paciente, hai unhos protocolos de 7 días de aillamento e outros protocolos máis conservadores de 14 días. Neste momento non sabría exactamente que número de profesionais están no protocolo de 7 días e o número de profesionais que están en protocolo de 14. En todo caso, os protocolos se cumplen estrictamente. E un personal que estuvo en relación directa cun contaxiado, automáticamente se produce, se activa ese protocolo. Supoño que despois da rolda de prensa a Consellería de Sanidade nos pode concretar que número de personal sanitario. Fai unos días, probablemente 48 horas, estaba máis de 100 profesionais sanitarios aillados. Neste momento, insisto, non teño a información como para ter a cifra oficial, pero nós seguimos os protocolos. Persoal sanitario con risco de ter contraído a través da manipulación de un paciente ese virus entra en fase de aillamento 7 días ou 14 días en función da proximidade a ese paciente. Evidentemente que necesitamos persoal. O persoal está traballando con unha enorme presión. É certo que se produce a paradoxa de que hai persoal en hospitalización que non ten a presión que tiña antes. Refírome aos servicios quirúrxicos, pois están con moita menos presión que os servicios médicos. Porque se suspenden as actividades quirúrxicas que non sexan urxentes, suspendimos as actividades programadas, co cual queda persoal con unha presión asistencial inferior. Me consta que os ciruxáns, o personal dos bloques quirúrxicos están axudando o resto dos compañeiros que están máis presionados tanto en urxencias como en infecciosos, en medicina interna, nas UCIs e nas unidades de reanimación. Pero evidente que necesitamos persoal. De feito, esta é unha medida excepcional. Nós acabamos de tomar unha decisión que bordea, supoño que bordea por dentro a legalidade, que facer contratos de abxunto a MIR que non teñen todavía expedido o título de médico interno residente, pero non vamos a esperar a maio para tomar esta decisión. Non vamos a esperar a que baixe o pico para tomar esta decisión. E creo que neste momento non se pode ser cicatero con personas que están en quinto, en cuarto grado de residencia, que finalizan según especialidade no próximo mes de maio, pois vamos a contratalos xa como facultativos especialistas de área. Aí estamos con 158 médicos que se incorporan á plantilla do Servicio Galego de Saúde. Pero necesitamos persoal e estamos chamando en listas. E aproveito esa pregunta para decirlle que as persoas que están en listas de contratación que sexan solidarios cos seus compañeiros e que se incorporen cando se lles chama. Comprendo que hai persoas que están na lista de contratación que poden dubidar de incorporarse ou non. Un profesional sanitario que ten formación e acreditación e que este nunha lista de contratación é imprescindible. Imprescindible para manter a resposta asistencial. E por iso a enfermería, que temos pouca en listas de contratación, pero tamén as auxiliares de enfermería, todo o personal sanitario, por suposto, os poucos médicos que pode haber en listas de contratación. Si os están chamando, pedimos que nos digan que sí, que se incorporen. É o que lles pido, porque neste momento é imprescindible esa incorporación. Lles aseguro que nunca se van a sentir mellor que cumplindo con ese deber asistencial e co xuramento hipocrático que todo sanitario ten, que é axudar os enfermos. Por conseguinte, non temos límite para chamar. O único límite é os recursos disponibles en cada momento en función das necesidades obxectivas. E despois hai varias sobre material que tamén concentro, xa serían as últimas, sobre a distribución competencial tamén. Si Praza Pública pregunta si considera que Galicia podería obter o material sanitario que precisa de xeito máis sinxelo e rápido se mantivese a competencia.
Nesa liña, outra pregunta é se as axudas a empresas para que fabriquen, entre outras cosas, mascarillas, cando se poñan a producir, que fará a Xunta? Si xestionalas directamente ou envialas ao Ministerio de Sanidade? E, finalmente, a ABC pregunta se falou con Pedro Sánchez para axilizar o reparto de material sanitario. Ben, é evidente que a Xunta está a la orden del Gobierno de España. Y lo estamos, primero, por convicción y segundo, por imperativo legal. Y es que los presidentes autonómicos estamos a disposición del presidente del Gobierno, de la ministra de Defensa, del ministro de Sanidad, del ministro de Interior y, por consiguiente, y del ministro de Movilidad. Estamos a disposición. No, primero, por convicción política. En un estado de alarma de tu nación, los presidentes autonómicos formamos parte del Estado. Y por consiguiente, cuando esto afecta al Estado, como representantes ordinarios del Estado en una comunidad autónoma, somos Estado. Estamos a la orden del Gobierno. Pero eso no significa que no tengamos que decirle al Estado al que representamos y decirle al Gobierno al que estamos sometidos a la orden que nuestra preocupación desde hace ya muchos días es el atasco que se está produciendo en el abastecimiento de material sanitario. Creo que pregunta un periodista si esto se lo comunicamos al presidente del Gobierno. Por supuesto. Al presidente del Gobierno se lo comentamos el pasado domingo en la videoconferencia. La carta que le remitía al presidente del Gobierno, la primera cuestión era el abastecimiento sanitario. Si España, 47 millones de ciudadanos, no tiene capacidad para comprar, en un momento, lo sabemos, de dificultad, imagínense la capacidad que puede tener una comunidad autónoma con 2.700.000 habitantes. Por consiguiente, durante los últimos 8 o 9 días se paralizó la compra de los servicios de salud. Y la última remesa de material que tenemos del Ministerio de Sanidad, según me informa el consejero, es de hace 9 días. Llevamos 9 días sin suministro. Si no hubiésemos tenido los depósitos y los almacenes con suministro, estaríamos colapsados en este momento. El abastecimiento de material sanitario, EPIs, mascarillas, ventiladores, es primera prioridad del país. Y esto tenemos que decirlo. Si nos dice que el resto de administraciones públicas no lo hagamos, que lo hace con carácter general la Administración General del Estado tiene que funcionar. Y comprendemos, vuelvo a insistir, esto no es una crítica, es una crónica de lo que está ocurriendo. Se lo he pedido al presidente de la conferencia de presidentes, se lo he pedido por carta al presidente del Gobierno y el consejero de Sanidad todas las noches en videoconferencia se lo reitera al ministro de Sanidad. Y vuelvo a reiterar, hace una semana que el material sigue sin llegar y esta es una preocupación evidente. Si nosotros estamos capacitados para comprar material, mire, hace una semana sí, porque teníamos detectado y contratado material. Si ahora nos dicen y nos dejan solos en la compra de material, pues trabajaremos solos. Pero lo importante es que estas cosas se aclaren. Me dicen que en las últimas horas el Gobierno está valorando la posibilidad de que los servicios de salud vuelvan a comprar. La verdad es que esto, en el caso de que se confirme, pues comprenderán ustedes nuestro desánimo y nuestra decepción. Insisto, en el caso de que se confirme. En todo caso, lo que le puedo decir es que nosotros estamos a la orden del Gobierno y como estamos a la orden del Gobierno, pedimos que el Gobierno gobierne. En el ámbito de material sanitario es fundamental. Y esto es muy serio, insisto. Y es tan serio como que es la preocupación del personal sanitario y del personal de las residencias. Y, lamentablemente, algunos piensan que un presidente autonómico puede solucionar ese asunto y yo tengo que decir que todos los presidentes autonómicos, desde hace 8 o 9 días, estamos a disposición del Ministerio de Sanidad. Pero si la pregunta es, nosotros estamos buscando proveedores en el caso de que se nos deje comprar de forma directa, la respuesta es que sí, los estamos buscando. Si nos dejan comprar de forma directa, intentaremos conseguir de forma directa el material. Pero reitero, llevamos varios días con la prohibición
y en este momento me preocupa que un país de 47 millones no sea capaz de comprar y se responsabilice a las partes que conforman el país. Pero en el caso de que se responsabilice, nosotros intentaremos cumplir esa responsabilidad. Muchísimas gracias a todos y hasta la próxima. Muchas gracias.